Unha vez que remata o entroido en Xinzo de Limia, as modistas non deixan de coser. Gardados os disfraces e as máscaras, toca planear a seguinte gran cita no calendario festivo da Limia, o esquecemento. Esta recreación histórica cumpre 25 anos o vindeiro mes de agosto e a Asociación Cultural Civitas Limicorum ten preparado para celebralo un programa repleto de eventos ao longo destes meses. No que vai de ano xa puxeron en marcha varios deles, como a competición interescolar de xogos romanos, na que participan os colexios da vila e diferentes centros convidados de Lugo. As actividades serán moitas a partir de agora, novidosas e variadas, e de feito o calendario xa está definido. No mes de maio, Xinzo, por exemplo, será a sede da Asamblea Estatal de la Asociación Española de Fiestas e Recreaciones Históricas, na que participan máis de 50 municipios de toda España. A organización tamén destaca o Fórum Limicorum Musical, un evento que se vai celebrar o 21 de xuño en colaboración co Conservatorio de Xinzo, con música tanto romana como castrexa, ademais de bailes e espectáculos en vivo. O fin de semana do esquecemento agardan este ano un récord de participantes, inda que haberá un límite de 25 grupos por bando. Contan superar por vez primeira as 600 persoas asociadas e os 30.000 asistentes.